A pesar da gran afección ao boxeo existente en Porto do Son, este concello non celebrara ata o de agora ningunha velada deste deporte é por iso que o Club Noiés SKT decidiu organizar nesta vila o Campeonato Galego Neoprofesional 5x3. A primeira velada de boxeo concello de Porto do Son, Campeonato Galego Neoprofesional 5x3, que terá lugar o vindeiro sábado 31 de agosto no Polideportivo Santirena aquí en Porto do Son. Nada, nós agradecer ao equipo de SKT de Noia pola organización do evento. Para nós é un evento importante porque queremos darlle un impulso ao deporte do boxeo no concello. Xa fai uns anos que hubo unha escola de boxeo, pero bueno, non foi adiante. Entonces, bueno, a intención un pouco tamén da velada é crear a escola de boxeo municipal aquí co team SKT de Noia. En total disputaranse 11 combates coa presenza do actual campión galego Silvestre Gómez, que medirá forzas ante o aspirante Ángel Álvarez. Bueno, la velada consta de 11 combates, de los cuales tenemos un combate que tenemos la más pequeñita, la benjamina, que va a ser un combate de 3 minutos, de 3 asaltos por 1 minuto y medio. Después Julia, que es de aquí del pueblo, que va a ser su cuarta pelea ya, y sí, es impresionante. Yo siempre pienso que los límites los pone cada uno. Y después todo el resto de los boxeadores que tenemos, vienen muchos a pelear 3x2, vienen 3x3, porque según la edad tienen que disputar diferentes tipos de eso. Y después tenemos aquí a Silvestre Gómez. Aparte de la velada también tenemos a Daniel Gorra, perdón, que se me olvidaba decirlo, que son neoprofesionales. Otro chaval que va a pasar a profesional, igual que Silvestre. Silvestre, la diferencia de Silvestre, que pone el título en juego, 3x5, 5x3 minutos, y en la segunda vez que pone el título en juego. Y también es un espectáculo verlo encima del ring. As entradas xa están á venda nos bares Acuario e o Axexo de Porto do Son, así como na cafetería Perla e a Taberna do Lelo en Noia.